La política en tiempo real, sin ediciones. ¿Quieres saber lo que realmente se dijo? Dale al botón de suscribirse. Leva Rueda 4 meses encubrindo un presunto agresor sexual do seu goberno. Canto tempo leva o Partido Popular sen actuar con alguén das súas filas sabendo isto? Como pode o presidente da Xunta de Galiza saber isto e non actuar con máis anticipación? É absolutamente impresentable, está rebaixando a gravidade dunhas acusacións por riba, apelando onte e tamén hoxe a recuperación desta persoa para a vida pública. Que disparate é este? O acusado convertido en vítima. Está acaso o presidente da Xunta insinuando que esta é unha denuncia falsa? Está acaso o presidente da Xunta entregado xa á dereita e á extrema dereita banalizando co discurso das denuncias falsas? É escandaloso que se despida a un conselleiro con tal acusación entre aplausos, non só onte, senón hoxe mesmo, no Pazo de Raxoi. É escandaloso tamén esa cerimonia de despedidas garimosas e mostras de solidaridade doutros membros do goberno, a comezar pola máxima responsable en materia de igualdade. Que mensaxe envía isto ás mulleres vítimas de violencia de xénero que poden estar pensando hoxe en poñer unha denuncia? Non se pode empregar a posición de poder do Consello da Xunta para edulcorar esta cuestión e para lavar a imaxe pública do denunciado nin amparar o machismo. O noso profundo respecto e solidaridade coa denunciante, que onte coñecéramos a súa identidade, é un feito gravísimo. É gravísimo que coñezamos o nome e apelidos da muller que denunciou a un exconselleiro da Xunta de Galiza. E isto ten que ser investigado. Isto ten que ser aclarado. Estes feitos demóstranos que o feminismo andou moito nas últimas décadas e que temos que apelar a convertir ese sentimento que temos todas no día de hoxe, esa rabia, tamén en confianza en que hoxe somos máis fortes as mulleres deste país e confianza en que tamén no futuro seguiremos fortalecendo o sistema do que nos temos dotado e seguiremos traballando cada vez con máis forza e con menos silencios en contra da violencia machista. Gracias por ver este video. Lo que estás viendo es un proyecto ciudadano, creado con el esfuerzo de personas que realmente se preocupan por una política transparente y una documentación precisa. Si lo que hacemos te importa, apóyanos, comparte nuestros videos y ayúdanos a llegar a más personas. Creemos que solo con el compromiso de todos podemos lograr que la política sea más clara y honesta. Si ves algún error en nuestros materiales, avísanos. Juntos podemos corregir lo imperfecto y construir un espacio para un verdadero diálogo abierto. Juntos podemos hacer más. Juntos podemos cambiar la política para mejor.